Os visitantes que se acheguen ata o Museo Municipal de Ribeira poden disfrutar xa dende hoxe mesmo desta nova obra que se expón nas súas instalacións. Esta maqueta do Santa Isabel reproduce a escala todos os elementos da embarcación que hai máis dun século naufragaba fronte á costa da illa de Sálvora. A seña de identidade deste museo, que é todo aquilo relacionado co afundimento do Santa Isabel, xa fai máis de 100 anos, pois é para nós un referente. Polo tanto, o feito de que se poda seguir engrandecendo creo que é un paso importante digno de subliñar, non? É obra de Juan Antonio Varela, mariñeiro xubilado e maquetista por afección que leva anos confeccionando coas súas propias mans maquetas de todo tipo de barcos. Aínda que a súa especialidade son os galeóns, tampouco se lle deu nada mal este vapor no que investiu preto de 6 meses de traballo. Bueno, a elaboración ten o seu traballo moi... A verdad que o máis difícil, digamos, foi conseguir cuadernas que tuve nas que facer en varias plantillas para obter o que é o casco correcto del. Depois a outra elaboración, pois, a base de traballo é polos planos. Dada a importancia do Santa Isabel na historia de Ribeira, Juan Antonio Varela quixo ceder a súa maqueta ao museo para que poida ser contemplada por todos os veciños e visitantes. Creo que o mellor sitio onde pode estar é un museo onde podan pois recrearse e velo moita máis xente. Creo que sería un pouquinho grosero pola miña parte telo eu solo do Defri disfrutalo eu solo. Por iso mellor era que estuvera aquí no museo. E bueno, como se diu, o Santa Isabel, que tamén se apodou con aquel nome do o Titanic galego, que é unha representación del, pero queda mellor aquí no concello, digamos.